Moitas grazas a todos por vir, a todas por vir, e as que nos escoitan desde a casa, e moitas grazas sobre todo á coordinación do evento por abrir un espazo de conversa e reflexión tan necesario. Eu, hoxe, estou aquí en representación de Les Coruña por 3 motivos. Porque son muller, porque son lesbiana e porque vivo na Coruña. E son moi consciente de que non podería dicir todo iso, nin vivir todo iso, dunha forma tan cómoda e sinxela como o fago, se non fose polo traballo que asociacións como esta levan anos realizando. Les Coruña, en concreto, é unha asociación que visibiliza as mulleres do colectivo LGTBQ+, defende os seus dereitos e crea espazos onde sexamos protagonistas, derrumbando o dobre estigma e a dobre discriminación que implica ser muller do colectivo. Agora mesmo nun intre, imos escoitar a conferencia de Guillermina, a homosexualidade negada das mulleres no franquismo. E eu penso que investigacións como esta siguen sendo moi necesarias, moi importantes, porque a desmemoria é moi perigosa. Ao mesmo tempo que nos aboca ao esquecemento, á inconsciencia, á ignorancia, arrebátanos algo profundamente noso. Mentres eles reprimían, borraban e negaban a existencia desas mulleres, arrincábanos ao resto unha inspiración, unha referencia, un legado do que sentirnos orgullosas e que moitas veces, demasiadas veces, costou unha dor inmensa para as que viñeron antes ca nós. Pero, por sorte, contamos con referentes como Guillermina Domínguez, que adican gran parte da súa vida a recuperar esa herdanza que nos pertence e nos serve de guía de exemplo. Guillermina é historiadora, especializada en medieval, tamén é especialista en historia do xénero, é investigadora e foi durante moitos anos profesora en institutos, educando as novas xeracións en valores de igualdade, memoria e xustiza e pensamento crítico, que é moi importante. Ao longo da súa traxectoria, participou en distintos proxectos de recuperación da memoria das mulleres e feminista galega e publicou traballos como Materiais para unha historia non androcéntrica, As mulleres na historia, Mulleres de traballo, 3 mulleres galegas de armas tomar, entre outros, contribuindo con todos eles a rescatar esas vidas silenciadas pola historia oficial. Un obxectivo que tamén perseguiu impulsando e fundando xunto a outras compañeiras o colectivo María Castaña. Pero Guillermina non só abriu camiño con todo este traballo que é moitísimo, tamén o fixo coa súa propia vida, sendo, xunto a Estela, as primeiras mulleres en casar en Galiza, facendo efectivo un dereito que nos fora hasta ese momento negado. Amar e construir un proxecto de vida xunto a alguén nunca debería ser unha loita, pero como mulleres sabemos que o mero feito de existir sendo suxeitos, sendo axentes das nosas propias vidas, ás veces o é. En esa loita continuaremos, pero facelo con persoas como Guillermina Domínguez, xunto a persoas como Guillermina Domínguez, faino todo moito máis fácil porque recuperan o noso legado para lembrarnos que non estamos soas. Con nós, con vos, Guillermina Domínguez. Bom, moitas grazas por terme invitado a estas xornadas. Grazas a Eva, que de vez en cando se acorda de min, non todas as veces que eu quixera, Estela máis eu, pero sí, estou encantada de estar aquí, poder reflectir algunhas das preocupacións, sobre todo últimamente, que teño sobre todo o proceso do movimento LGTB e do feminismo. Bueno, non son historiadora, son profesora de historia, que é distinto, non? É unha cousa un pouco máis humilde. Si é verdade que me dediquei toda a vida a ser profesora e que aínda hoxe boto de menos, porque me botaron con 70, xa non servimos para nada, se non somos suíces, nin médicos, nin cousas así importantes, pois non servimos. A modo de presentación diría que eu tamén nací no 53, como decía Ana Belén, nací no 53, e iso fai que o meu traballo vexase, se non condicionado,
porque espero que non, si impulsado polas vivencias persoais. Esqueciches decir que eu, por suposto, estaba casada, teño 3 fillas, temos 3 fillas, o que seguimos tendo, fillos criados, traballos doblados, e casados triplicados. Bueno, pois, esa é a miña trayectoria. Eu estive casi 19 anos casada, ou mal casada, levo 23 con Estela, 20 de casadas, que fomos as primeiras que casamos. Esas vivencias persoais tamén tentaron que fose como a intención de traballar todo o posible para que tanto os iniciais movimentos feministas desde Stonewall, que recordábamos aos que podían vivir en un pobo como Santiago, complicado, pois darlle o pulo que tiña que ter. Incluso cando supoño que eu casei, supoño non, convencida, porque era a trayectoria que se esperaba dunha rapaza nada no 53, non? Pois naces, creces, te desenvolves, casas, en todo caso plantas un árbol, se podes escribes un libro e logo ya te mueres. Esta era a realidade, non, que vivíamos. Ademais, eu pertenzo a unha familia bastante católica, por non decir catoliquísima, co cal a presenza do lesbianismo, bueno, nin a coñecíamos. Si eu sabía que había unha prima por aí, lonxana, que miña nai sempre decía, a esa non a saúdes, que ven coa outra. Son as cousas así que decías, pero esta señora que le debe de pasar, tendrá a lepra ou algo así, non? Medrando e medrando, claro que fun empezando a investigar, xa na propia facultade, que era bastante complicado, porque eu son da xeneración do 68-69, recordo que as primeiras intencións de investigar, pobriña, con Cortázar, que era o catedrático de medieval, que foi a miña inspiración para o medievo, falei cunha compañeira, que hoxe creo que é catedrática, e díxome que iso das mulleres na historia, que é iso? Pois non sei, non? O mesmo que hai homes, haberá mulleres na historia. Era un pouco por leválas á aula despois, non? O meu interese sempre foi ese, non? Pareceme importante remexer en todos eses tempos, xa que, aínda que me chamen agoreira e pesimista, coido que veñen tempos, polo menos, preocupantes. E, sobre todo, non para nós, porque, bueno, sobre todo para a miña xeneración, que xa estamos aí coa porta aberta para outro sitio, pero sí para as máis novas, non? Entre elas as miñas fillas, que é a gran preocupación, e todas as xeracións de xente nova. Así que comecemos. O principal obxectivo do meu traballo, e cando falo de traballo non é só un traballo, o traballo cotián, o sea, de dar clase diariamente, preparalas, porque ainda que a xente di que non facemos nada, preparar as clases, traballalas con un xeito para que o alumnado se sinta empático, se sinta realmente a gusto, co que está aprendendo. Pois o principal obxectivo, ao longo de 45 anos no ensino, sempre tivo un sesgo feminista. E o obxectivo principal de conquerir que o alumnado se formase para un mundo nada doado, sobre todo para as mozas, as que se seguía exixindo un modelo, un arquetipo como o das súas avoas, polo menos. Os dereitos sempre estiven empeñada en esa frase. Son moi doados, moi difíciles de conquistar, moi difíciles, séculos incluso, e moi doados de perder. Nunhas eleccións calqueiras, sexan municipais ou sexan a nivel nacional ou internacional, pois sabemos como está o mundo, non? A través da historia, que é o pilar fundamental da miña experiencia de meu traballo, así como da historia da arte, porque, como sabedes, o profesorado somos multicoñecedores, non? Entón te toca e te toca. Bueno, tamén din literatura, bueno, aquí en Coruña, a delegada en aquel momento, a que estaba no ministerio, díxome que tiña que dar biología, porque as vacas parían igual que as mulleres. Sí, eso, anos 69, 71, 72.
Os dereitos, por tanto, hai que telos sempre en conta. Nin que dicir ten que a sexualidade feminina non existía. Non era que non se transmitía, é que non existía. O sea, sexualmente non existías. Existías para parir. Existías para ter un bon marido, ter fillos, crialos, tal, pero sexualidade, o concepto de sexualidade como tal, de placer, por suposto que iso nin se nomeaba, non? As monxas fixeron o seu traballo, ben, porque claro, se vedes algunha das miñas fotos con o velo blanco ata o chan, eu estudiei no Colexio da Compañía de María. É unha cousa importante. Era tremendamente ríxido, con calquera desviación, considerouse en un momento determinado unha desviación que estábamos en sexto preu, eu fixen o último preu, e dixenlle, bueno, falábamos no patio, unha compañeira dixo algo así como na miña casa vai vir a cigüeña. Claro, moi sabia non era, pero dixen a cigüeña, pero imos para ir para a facultade coa cigüeña. Entón, decidín que iba a ir fun xunto a directora, a prefecta que se chamaba en aquel momento, e pedirlle unhas clases de sexualidade. Bueno, vos podedes imaginar o que pasou na miña casa, non? Porque cando chegou a noticia, meus pais dixeron, bueno, ti non estás ben de cabeza a falar agora de sexual, pero que é eso? Se ti non sabes nin o que é. Pero claro, a min preocupábame que nós éramos moi novas e falar da cigüeña era unha cousa complicada, non? O traballo de algún profesorado tentaba mudar esta situación e tentámolo, facendo investigación a que podíamos e buscando fontes e traballos que pudiesen aclarar a presenza da sexualidade feminina. De feito, nas aulas, o intento era bastante difícil, non? Bastante dificultoso, porque as editoriais non inclúen as mulleres en ningunha materia, non en historia, ningunha. Prácticamente non existen, non? Co cal, era un aporte persoal, se ti o facías, un aporte que, cuidado, non estaba no currículum, que era un chamamento de vez en cando de, a ver, que isto non entra, entón, como non entra, non se pode falar. Por definición, son medievalista, que son, porque dentro do colectivo de María Castaña, ao que pertencín anos, dediquei o meu traballo de investigación a elas, as abadesas, as monxas, as criadas. O mundo do convento é apasionante, porque non ten nada que ver con eso que creemos de que iban ali a rezar. Algúnha que outra que nos deixou escritas experiencias, sentimentos, reproches. Claro que isto non é o obxectivo desta conferencia, pero sí é preciso telas en conta, porque son precedentes dos que logo nos vindeiros séculos fomos capaces de desvelar os seus desexos, as aptitudes e as actitudes de mulleres do XIX e do XX e da contemporaneidade que nos tocou vivir. Unha ditadura represora ao máximo para nós, mulleres na España do franquismo, é no que eu medrei, porque aínda co 53, bueno, que non viviches a guerra civil, pois non, pero a viven a través da miña educación, porque o que era só a Igrexa era o que decía antes a compañeira, a Igrexa foi detractora totalmente de todo, de calquera desexo que pudieras ter, non? Porque xa te sentías ti, bueno, eu recórdome sentada nas escaleiras de San Francisco en Santiago chorando e dicindo, xa teño que ir para o Pombal, definitivamente, pero chorando, é dicir, se acabou a miña vida de Guillermina normal, non? Teño que ir para o Pombal de puta porque eu teño cousas aí na cabeza que non me gustan. De feito, o descubrimento da miña sexualidade tardío para min, porque o galla tuvera sido antes, non? Porque a formación, de aí xa é a formación eclesiástica, a formación católica da miña familia, das monxas e de todo. Ti te crías que ten que ser ese o camiño, que non hai outro. O sea, tens que buscar un home, como Dios manda, casar, e veña, pa diante. Dado que tes que cinguirte a un currículo, nas aulas é difícil se obvia as mulleres, aos acontecementos históricos fundamentais. A miña proposta nas aulas sempre foi polo menos discutida.
E xa non me refiro a cuestións económicas ou políticas, onde apenas existíamos as mulleres nos textos, senón, e moito menos, noutros episodios fundamentais nos que se tomaban decisións cruciais para a vida. De feito, algún texto que levei eu ás aulas foi recriminado, non? Por exemplo, o dunha muller en Ourense, recordo que teño ese documento, principios do XIX, que denunciou a violación dun sacerdote dunha parroquia, non? Claro, atópate eso, finales do XVIII, principios do XIX, XX, dices, bueno, isto si xa pasaba, non? E empezas a pescudar. Houve un momento moi reconfortante, bueno, aí vedes unha das maravillosas diapos, espera que poña así, que senón non leo. Impúxose ese modelo de muller, o anxo do fogar, asexual, sumisa, ocultando calquera desexo autónomo baixo unha escita moral católica e a represión social. Como se lle pasa a outro? O seguinte. Como lle dou? O meu ordenador é moi bello. Este. Aquí? Sí. Esa se ve o seguinte? Non. Non, para pasar o seguinte. Aí. Ah. Esas son Elisa e Marcela, aquí en Coruña. A min foime moi importante coñecer a Narciso de Gabriel cando estaba facendo este libro. De feito, presentei no Santiago con el. E foime moi importante porque pensei en ese momento en cantidade de mulleres, sobre todo nas aldeas, nos povos pequenos como o meu, que tendo ese tipo de realidades vivir como as viviron, non? Bueno, a historia delas é brutal, de feito creo que anda afondando aínda na segunda parte. Considerei toda unha oportunidade excepcional contar co traballo de Narciso, de Gabriel, que parte de facer un aporte divulgativo, unha homenaxe a estas mulleres, fai todo un labor de exquisito rigor científico-histórico, porque está todo baseado en documentación. De feito, tardou, non sei se 5 ou 6 anos, en que o arquivo diocesano en Santiago lle deixara, porque decía que non había nada diso, que iso era un invento, que non había ningunha escrita de matrimonio eclesiástico. Dous componentes imprescindibles para chegarnos á historia real das persoas que nos precederon, máis aínda das mulleres que agochadas, moitas das veces, pola historia oficial, invisibilizadas como traballadoras, creadoras, científicas, moito máis aínda no tocante á súa sexualidade. Por que? Bueno, pois sinceramente polo feito de seren mulleres e de ser consideradas, por iso, como asexuadas. Sexo, a sexualidade feminina sempre estuvo relacionada coa maternidade, polo tanto, o lesbianismo, iso todo non se contemplaba, porque tiñas un aparato reproductor, vale? E tiñas que saberlo utilizar, obviamente, porque para iso estabas neste mundo, non? A diferencia cos gays, que non digo que o camiño fora moito máis fácil, todo o contrario, pero sí que é verdade que na guerra e na posguerra sobre todo, foron moi reprimidos, pero a nós nin siquiera, cando nos reprimían tamén o facían, pero as represións deles eran brutais, non? Temos que ver Cefía ou calquera outra das que coñecemos. Se a sexualidade en xeral era castigada moito máis as das mulleres que non eran atributo de virtudes de pureza. Se a todo iso lle engadimos a homosexualidade, a cousa empeora. É verdade que nin homes nin mulleres homosexuais serían considerados normais, pero as mulleres aínda peor, xa que os atributos nomeados da pureza, a maternidade, non se podían concibir nunha degeneración e depravación semellante. Claro, o modelo principal que era a virxe. Entón, como comprenderedes, non sei se os homes se poñen a San Xosé, pero a nós nos poñían a Virxe. Entón, claro, ser como a Virxe era complicado. Xa sei. Teño aí o consello. Se a todo iso lle engadimos a homosexualidade, a cousa empeora. É verdade que estaba claro, non se podía mesturar a excelencia da Virxe Santísima, a cousa arquetipo do componente feminino co feito de ter apetencias sexuais e moito menos homosexuais. Xa era complicado que tiveras apetencias sexuais, pero homosexuais, eso xa non se contemplaba. O sea, se tiñas apetencias sexuais, pois eras como moito un pouco puta. Vale, un
pouco puta, un pouco lixeira de cascos, aquelas palabras tan tremendas, non? Bueno, un pouco lixeira de cascos, un pouco tirada para diante, pero xa, se a cousa se complicaba, xa eras unha degenerada, non? Estaba claro que non se podía mesturar a excelencia da virxe, arquetipo do comportamento feminino, o feito de ter apetencias sexuales, e moito menos homosexuais. De acordo, pero isto era na tradición escolástica do medievo, xa. Pero estábamos no século XX. Eu estaba no século XX, entón non entendía moi ben, traída a través dos séculos até os tempos máis contemporáneos. Isto é o que nos deixa perplexas. A través dos séculos, a orde establecida tiña as normas tan estrictamente impostas que a ninguén se lle ocurría contradicilas ao longo de disquisicións tan importantes como o chamado humanismo, a ilustración, a creación do mundo contemporáneo, os liberalismos e o propio feminismo sufraxista. A ditadura franquista, a ditadura española de Franco, caracterizouse por manter ao longo das súas diferentes etapas unha constante represión sobre a moral sexual da poboación en xeral, pero das mulleres en particular. Entre outras estrategias, produciu unha serie de coñecementos de pretensión científica tremenda, que logo temos aí unha especie de recorrido por los Vallejo Nájera, los López Ibor, claro, pero nós criábamos neso, non? De feito, eu recordo ler a Perfecta Casada, claro, porque era o libro de cabeceira, non? A parte de Camino, do Opus, son as cousas terroríficas. Ás veces soñaba, tiña sonos de morrer. Entre outras estrategias, produciu unha serie de coñecementos de precisión científica cuxa vontade era a de estigmatizar aos individuos que non cumprisen con a norma establecida por unha ríxida disciplina sexual. Unha serie de salientables pensadores do franquismo dedicou parte da súa carreira para declarar a homosexualidade como un problema de saúde pública. Un problema de saúde pública cuxo contaxio debía ser erradicado para protexer a higiene moral de España. É que cando falamos de España se chea a boca, non? É a moral de España, é unha cousa así como moi... Sempre me pregunto se a xente sabe que aquí estiveron os musulmáns 800 anos, os visigodos, os xudeos, que creen que son de pura cepa, e se abondas un pouco nos apelidos, ten cuidado, porque ao mellor atopas algo que non queres. Desde aquela modificación de Lei de Vagos e Maleantes nada no 1933, ano no que se incluíu a figura do homosexual como perigoso potencial, reformado en 1954, ata 1970, cando foi derrogada e substituída pola Lei de Peligrosidade e Rehabilitación, se moderniza e instaurase a Lei de Perigo e Rehabilitación Social. Publicáronse unha serie de volumes deste tipo de literatura biopolítica producidos polo saber e o poder franquista. Claro, este tipo de escritas, non? Lei de Vagos e Maleantes, a prostitución, logo veremos algo do patronato, que tamén non son que ainda de falado de todo, que hai unha ponencia. O réxime franquista, este é o 4, me parece, a 5. O réxime franquista utilizou diversas institucións e leis para controlar e castigar as mulleres disidentes. Temos que darnos conta que ata 1980, teóricamente estábamos en democracia, non? Porque aquí pasouse, é mentira todo iso tamén. E é mentira porque as cortes suicidas, que sempre comentaba o alumnado, quedaban todos como que suicidas, sí. Son cortes suicidas, ou aquelas cortes da LRP, da Lei de Reforma Política de Adolfo Suárez, ali a maioría votou que sí, que se pasaban a democracia, porque se non sabían que se quedaban sin nada. Só houve un 15% que dixeron que non. O resto pasáronse todos, que son os heredeiros están hoxe, heredeiras están hoxe aí, non? Bueno, pois ese réxime franquista utilizou varias institucións. A Lei de Vagos e Maleantes, repetida, aínda que inicialmente se enfocaba en homes, foi modificada para incluir aos homosexuais. Máis tarde, a Lei de Perigo e Rehabilitación Social, en 1970, utilizouse para internar a lesbianas en centros psiquiátricos ou reformatorios onde eran sometidas a tratamentos de curación, como terapias de electrochoque e aversión. As arrepentidas.
O Padroado de Protección da Muller, que se comentará, creado para moralizar e tutelar as novas desta institución, adoitaba internar as mulleres novas consideradas rebeldes ou sospeitosas de desviacións sexuais, someténdose a traballos forzados e doutrinamento religioso. En Santiago, o que coñezo eu, ese que está aí, que hoxe é un hotel estupendo, pero recordo de cando estaban as Arrepentidas, porque eu ia a lavar ao río cunha camareira do hotel que tiña meu pai e gustábame moito ir aí con as lavandeiras, non, a darlle. E de repente vía pasar a un montón de rapazas con uns uniformes espantosos que lle preguntaba sempre: Carmiña, pero ese colexio onde é? Non, ese non é un colexio para ti, ti non te preocupes, ti veña a lavar, ti non... Eran o patronato, claro, as Arrepentidas. Moita prostitución polo Pombal, sí, pero tamén, seguro, lesbianas. A solteiría, como sospeita, tamén era un elemento, non? Cando había algunha muller solteira, que tal solteira, que pasa aquí, non? Porque está solteira, que lle pasa? Creado para moralizar todo isto, a independencia económica ou a decisión de non casarse, estaban moi mal vistas. As mulleres solteiras ou que vivían xuntas, a miúdo, eran estigmatizadas socialmente, obrigadas a vivir coas súas familias ou a manter unha ausencia sexual na máis absoluta clandestinidade. En España, a historia do colectivo LGTB é unha historia de violencia, de persecución, da que, ademais, existe unha gran dificultade para obter fontes bibliográficas. Hai que pescudar bastante. Unha historia sistemáticamente silenciada, invisibilizada, habitualmente reducida a ideas simplistas e ou generalizacións debido precisamente á falta de documentación e de testemunhas da época. Seguindo a reflexión de Trujillo, sen memoria non existe identidade. Por tanto, facer memoria histórica ao redor da cuestión da disidencia sexual e de xénero non é outra cousa que un acto de xustiza para poder construir ou debuxar un discurso que permita dar visibilidade ou ao invisible e dar voz aos testemunhos que lograron sobrevivir en silencio. A ditadura franquista tivo como factor determinante un conflito anterior, que foi a Guerra Civil Española do 36. Supuxo un total de 36 anos nos cales o poder político estaba constituído por un réximen dictatorial, unha ideoloxía nacional catolicista, onde os tres piares fundamentais eran a Igrexa, o Exército, a falanxe española tradicionalista das Jons, onde tamén estábamos metidas todas e todos, nos campamentos, en todas estas habilidades. A rapazas peor, porque peor me refiro a que, quinta por riba, todos os sábados tiñamos que ir ali a Rúa do Vilar, que era onde estaba a sección feminina, a facer canastilla. Eu penso que odio coser por eso, non me gusta nada, porque aquilo era unha escravitud, e baile galego tamén, non? Era importante. Esa legislación, obviamente, con estas premisas, a consecuencia é a realidade da ausencia de estudos ou de fontes onde pescudar foi complexo. Esta legislación dou carta branca á persecución da homosexualidade durante todos os anos da vida do réxime, o que se traduciu en brutalidade, torturas, violencia e encarcelamentos. Eu diría algo máis, para moitas de nós en soedade, moitísima soedade, porque non contabas con ninguén. Porque na familia, por suposto, quedabas, por lo menos eu, quedei afastada, e algunha que vexo por aí tamén. Entón era complexo, non? Que fuches moi valentón, non é cuestión de valentía, é cuestión de que non podes máis. Cando se fala desta homosexualidade durante a ditadura, faixe únicamente referencia á homosexualidade masculina. Isto débese a que, como se menciona con anterioridade, a sexualidade das mulleres era sistemáticamente negada. Non porque non existíramos, era negada polos valores da época. Por todo iso, a nosa sexualidade das mulleres foi un fito ignorado e silenciado, o que supuxo que a persecución e a represión sufrida por estas mulleres non fose a mesma que a sufrida polos homes homosexuais, anda que si é certo que existen varios casos de aplicación da LVM, a Lei de Vagos e Maleantes, a mulleres acusadas de homosexualidade. Penso que en algún momento
nas cárceres aplicábaselle tamén este concepto de vagos e maleantes. Como apunta tamén Platero, as mulleres que desexaban a mulleres durante a ditadura tiñan unha represión sexual absoluta, condenadas ao silencio e a clandestinidade, carecendo de redes, de termos e incluso de referencias, porque non había. Quizá mellor en capitais como Madrid, ou supoño que en eses sitios tamén as cousas serían diferentes, non? Mellores ou peores, ou mellor. Nos povos, a verdade, non era nada doado. E supoño que nas aldeas moito peor. Aí hai traballos de Raquel Osborne maravillosos, onde, bueno, podense verificar montóns de datos deste tipo. A ditadura española caracterizouse por manter ao longo das súas diferentes etapas unha constante represión. Entre outras estrategias, produciu unha serie de coñecementos de precisión científica cuxa vontade era a de estigmatizar aos individuos que non cumprisen coa norma establecida por unha ríxida disciplina sexual. Unha serie de salientables pensadores do franquismo dedicou parte da súa carreira para declarar a homosexualidade como un problema de saúde pública cuxo contagio debía ser erradicado para protexer a hixiene moral de España. Desde a modificación da Lei de Vagos e Maleantes do 54, cando se moderniza e instaurase a Lei de Perigo de Rehabilitación Social, publicáronse unha serie de volúmenes deste tipo de literatura biopolítica producidos polo saber o poder franquista. Segundo Foucault, en 1998, o xénero e a sexualidade como dispositivos convencionais de xestión política interprétanse e reprodúcense en función do contexto histórico. É interesante indagar os períodos nos que, polas súas características, a sexualidade é máis abertamente politizada. Este é o caso do franquismo español, unha etapa da historia recente que mantivo unha constante represión coactiva sobre a cuestión sexual durante as súas distintas fases e empregou para iso diversas estrategias. O nacionalismo e a moral católica fundidos na amalgama de iso que lle chamaban nacionalcatolicismo foron impregnando todas as institucións, a universidade, a escola, a familia, a igrexa, como non. Aquilo de que non seguise a estricta orden do discurso fascista católico convertíase en anti-español e inimigo de España e sería, en consecuencia, gravemente reprimido. Vallejo Nájera, aquí tenes algunhas diapositivas máis salientables que podemos comentar en todo caso despois. Vallejo Nájera, psiquiatra oficial do réximen, orgulloso falanxista e gran admirador da política euxenética nazi, escribiu que os complexos de rancor, de resentimento e de inferioridade que pesan sobre a raza foron sementados primeiramente polos hebreos, logo polos moriscos e máis tarde pola influencia de enciclopedistas e racionalistas estranxerizados. A raza española non degeneraría se se tivesen mantido as esencias especiais e esenciais da hispanidade. O xénero foi un dos dispositivos de control interno da poboación máis coercitivos. A vida e os corpos dos homes e as mulleres víronse absolutamente intervidos polo Estado e atravesados por esta moral que non permitía expresións ambiguas nin arbitrarias. No ano 53, data no que nacín eu e no que se editou o inmundo folleto A Boa Esposa, ainda que hai páxinas por aí en internet dicindo que todo iso é mentira, que é un invento dos roxos, de xente que non existía. Non é verdade, porque eu si recordo, polo menos no meu colexio existía ese, non era un PowerPoint, claro, era uns panfletos que nos daban as monxas. Aquela, non sei se puxen algún aquí, creo que non puxe estes engendros. En Londres, as mulleres británicas, cando nós estábamos neso, no 53, no 60, as mulleres británicas conducían autobuses, traballaban de albanés e tiñan plenamente recoñecidos os seus dereitos por unhas leis que nada tiñan que ver coa misoxinia dos códigos legais españois, que estimaban que a muller era unha sorte de estrano ser diminuído
incapacitada para dispoñer dunha comprensión omnisciente do mundo que a rodeaba. Por iso, de acordo cos preceptos da Igrexa Católica Española e do réxime de Franco, non só requerían de protección, sino tamén da tutela do home. Claro, con eses planteamentos eu non sei ni como chegamos aquí. Non sei ni como non... Ser gai ou lesbiana durante o franquismo significaba vivir na clandestinidade, xa que o réxime consideraba a homosexualidade un delito, unha enfermidade e un pecado. O nacionalcatolicismo impoñía modelos estritos de xénero. O home debía ser viril e a muller sumisa e orientada á familia. Saírse desta norma carrexaba graves consecuencias. Eu tiña 26 anos cando empecé a traballar, estaba xa casada, a miña nai ofendeuse moitísimo por eso de traballar. Dixo que abandonar ao home e máis as posibles rapazas ou rapaces que pudiera ter era un erro que o ia pagar, pero moi caro. De feito, a miña nai houve momentos que non... Bueno, por suposto, cando lle dixen que me separaba, que era lesbiana, xa non me vou falar. Eso xa foi a definitiva. Bueno, hasta que coñeceu a Estela. Elas non só foron fusiladas, encarceradas e torturadas durante a ditadura, tamén sufriron unha represión de xénero co obxectivo de impoñer un modelo patriarcal e único de ser muller. Moitas foron humilladas por transgredir os límites da feminidade tradicional durante a Segunda República. O neno mirará o mundo, a nena mirará o fogar. Así resumía a ditadura franquista o papel que o home e a muller debían desempeñar. Os anhelos do réxime de regresar a ideais tradicionais traducíronse en todo un sistema de valores que impuxo unhas férreas normas morais e ideou un modelo patriarcal e único de ser muller. A frase foi publicada na revista Consigna, un dos aparellos propagandísticos da sección feminina, dirixida por Pilar Primo de Rivera, irmá do fundador da Falanxe Española, José Antonio. De feito, tiñamos que facer como se chamaba, o servicio social. Se non facíamos o servicio social non podíamos ir á universidade. É verdade que á universidade tamén íbamos bastante escollidas, non era a maioría. De feito, eu sí que me sentín moi agradecida ao meu pai, non a miña nai, meu pai foi o que quixo que fóramos universitarias. Primeiro pregunta, que queres estudiar? Eu dixen, eu xa sei, e que queres facer? Eu quero ir a Madrid a hacer arte dramático. Iso é moi bonito, iso é moi bonito. O que pasa é que hai un problema, que eu cabareteras e mangantes non manteño. Entón a filosofía e letras. Pero bueno, que ben, que estou moi agradecida. Pero sei que podía ser unha boa actriz. Esta organización, a Igrexa e o sistema educativo convertéronse nos piares socializadores da maquinaria franquista que arrasou coas bases emancipadoras para a muller. Aínda que non de todo instauradas, que comenzara a establecer a Segunda República quedou frustrado. Nos anos 50, unha relación entre dúas mulleres era impensable. Non se concibía que a muller pudese desfrutar da sexualidade e non se lles permitía sair do seu papel establecido na sociedade, o de ter fillos ou fillas e atender o fogar. Esta é a principal diferenza entre gays e lesbianas. Porque aos homens se lle consentía tamén, non digo políticamente, pero sí, na sociedade, bueno, ese é un pouco da acera de enfrente. Entón te decían, bueno, este é así, xa sabemos como é, non? Pero, bueno, pero claro, nós non, porque nós, de todos xeitos, eso todavía perviviu moito tempo, porque cando eu saín do armario, un armario ademais brutal, Santiago de Compostela, non é fácil. Bueno, pois cando eu saín, a mí se me preguntaban cousas, verdad? Pois non sei, pero que facedes? Como que facemos? Pois o que podemos. Pero era unha pregunta como que, dices, claro, que pasa aí? Eso, ano, canto, cariño? 1996, 97, aí ao lado. E non xente maior, non. Os homes considerados homosexuais durante o franquismo eran tachados de enfermos e sometidos a terapias moi duras, mentres que no caso das mulleres a realidade era máis patética, posto que o seu sitio era a non existencia. Hombre, existir para que te claven tampouco é moi doado, pero non existir,
pois é tremendo, non? O castigo para a muller naquela época era a invisibilización, tanto da muller homosexual como da heterosexual. Por iso moita xente crese que non existía. Asegura Miguel Ángel González Merino, presidente do colectivo de lesbianas, gais e transexuais e bisexuais de Madrid, do COGAN. Ese pensamento que negaba a muller era precisamente a baza coa que as lesbianas xogaban, porque tamén tiña o seu intríngulis, non? Dúas mulleres podíamos pasear e estar sempre xuntas sen que se sospeitase a súa sexualidade. Mentres que para un home isto era máis difícil. Podíamos ir collidas na man, collidas do brazo, darnos un bico. Bueno, éramos amigas. Incluso podíamos dormir xuntas. Ese pensamento que negaba a muller era precisamente a baza co que xogábamos nós. Ser gai ou lesbiana durante o franquismo significaba vivir na clandestinidade, xa que o réxime consideraba a homosexualidade un delito, unha enfermidade, un pecado. Elas non foron só xubiladas. Este señor, es que lo tengo que buscar porque es que este me pone... O lesbianismo vivíase cunha tremenda culpa. Sí, porque eu coñecín a esta xente todavía, claro. Vivo nesa época, escoitaba ese tipo de cousas, non? Sí. Sí, bueno, claro, porque son sagas de todos os tipos. O lesbianismo vivíase con a tremenda culpa. Eso incluso, polo menos, a mí me pasou, non? Porque, claro, eu pasei de estar casada con un señoro con, así, Santiago de Compostela, todo tal, pais, nais, familia, tal, a de repente volverme tola. Un día saín para a rúa e dixen, Estela, xa está aí. Xa está, me pasou así. Eso que pensan, entendes? É unha sensación de... A ti, que te deu? Que te pasou? Bueno, unha vez contestei, bueno, eu un venres que estaba aburrida, non sabía que facer pola tarde, dixen, bueno, pois mira, me vou volver lesbiana. Claro, eu sabía que na familia había xente así. Eu sabía que unha prima, que teño unha foto ali na Praza do Toural, eu era unha nena de 3 ou 4 anos, estaba cunha prima, que me dixo a miña nai, non, esa é unha prima Esther. Digo, bueno, e onde? Non, pero esa non, non se sabe nada dela. Bueno, ou era puta ou era lesbiana, porque non estuera casada nin nada, non? As propias amantes consideraban que era malo, se sentían soas e confusas, as únicas que tiñan sentimentos tan extraños. Se cree que cometían un dobre delito, ser mulleres e ser lesbianas. Só lles quedaba rezar e confesarse por ter pensamentos impuros. Alén do propio remorso, o réxime franquista e a Igrexa encargábanse de potenciar esa culpabilidade. O castigo para a muller naquela época era ser invisible, tanto da muller homosexual como a da heterosexual. Por iso moita xente facía que non existiéramos. Penso que este señor, aquí el mágico este, está ya 9, non vexo. Quita isto aí, vos quita iso. A la mujer se le atrofia la inteligencia, como las alas a las mariposas de la isla de Kerguelen, ya que su misión, que estuve buscando a isla esta, ya que su misión en el mundo no es luchar en la vida, sino acunar la descendencia de quien tiene que luchar por ella. Claro, isto vos pode parecer decimonónico, pero é que isto así nos falaban a nós. É coñecido polas súas teorías euxenéticas e a súa intención de buscar o suposto xen vermello. Parece ser que hai un gen especial. Durante a Guerra Civil realizou polémicos estudios e experimentos con brigadistas internacionais e prisioneiros republicanos, polo que a miúdo é sinalado por historiadores como o impulsor, historiadoras, o impulsor da psiquiatría represiva do réxime. Esta outra peza, López Ibor, este fai pouco que rematou. Bueno, pois esta outra peza, máis o mesmo. Neso nos criamos todas, non? Todas as porque temos estas idades. Xa me puxen nerviosa, Eva. Xa o deixo. Xa marcho, porque xa me está facendo a tixeira. A tixeira boa, xa está, xa o deixo. As teses de Marañón e as teses as Lérides por aí, que están publicadas, non hai problema. Por último, dicirvos que eu morrerei pelexando sobre todo por nós e sobre todo por as novas xeracións que preocupanme moitísimo, entre outras cousas porque teño 3 fillas, e unha delas
É lesbiana, como non. O non. Xa o din en Santiago en todos os sitios que, claro, que vai pasar aí? É normal, non? Que ademais criou na ela, bueno, criou os tres porque o pai non existía, que é unha figura bastante inexistente. Moitísimas grazas e bo día. Perdón. Lo borras de verdad. El agua.